acompañamos unha nova presentación do Cultural no Carballiño. Van moitísimas neste ano, pero, sen dúbida, pois, canto máis vai rematando o verán, quizás máis importancia recobran e, sobre todo, cando toca facer valoración, entre outras cousas que vamos facer no acto de hoxe, dunha actividade tan importante como é o FETEGA. A verdade é que o festival este ano penso cumprido sobre as expectativas, volveu cunha programación en liberales, porque os últimos anos pois, o acceso fora, o ano pasado fora restringido, este ano pois, xa houve total liberdade para acceder. Penso que houve unha programación de moitísima calidade, comezou ese primeiro día con esa obra que tanto nos emocionou a todos por parte dunha neta de Cabaneras, que agora se falará desta obra de Péndulo, e tamén pois, do resto de obras que, sin dúbida, pois, colmaron a expectativa de toda esa xente que tiña ganas de ver o teatro de referencia, o teatro galego aquí no Carballiño, e que tamén pois, contou pois, con outra serie de actividades